vamos a dar paso agora mesmo a David de Manzaneda, que o coñeceredes, é parlamentario galego, é alcalde de Manzaneda, e representando a Asamblea Nacionalista do Macizo Central. Saúde a terra, David. Grazas. Bo día. Bo día a todos. Bueno, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao é Galiza, non? Sigue sendo un símbolo do que é o nacionalismo galego. Iso é certo, pero, bueno, Castelao pensamos que vai moito máis alá. Non se entende Galiza sen Castelao, sen ese Castelao loitador, sen o Castelao exiliado, o Castelao comprometido, o Castelao que foi quen de deixar pegado no súa obra e fondo compromiso que unía a súa e a nosa terra. Foi quen, Castelao, de reflexionar sobre as relacións entre arte e entre a nación, e sendo quen de plasmar na eternidade da súa posista efecto, sendo quen de denunciar o catequismo instaurado naquela época e que, por desgraza, ainda hoxe sigue vixente. Castelao é referente do nacionalismo, referente de todo o galeguismo. E non podo deixar escapar este momento sen lembrar a un home que eu apreciaba ben e que esta semana nos deixou. E foi un home que a min me inculcou a Castelao en Bea. O Toño, foi alcalde de Manzaneda, foi uns anos, e foi el quen fai máis de 25 anos me meteu a machada pois a lectura de Castelao. Que ben fixeches, irmán, e dende aquí que a terra se sexa leve. O Toño foi que me ensinou a vida de Castelao, foi que me ensinou como Castelao viviu e loitou a prol desa consolidación, do desmantelamento do sistema agrario que había antes, do sistema agrario tradicional, como turrou por industrializar o noso sector pesqueiro ou o propio naval. O Toño explicoume como Castelao viviu loitas e angurias que deixarían fonda pegada na súa obra gráfica e literaria. O Toño faloume de algo moi significativo para min, algo que me marcou. Faloume de como Castelao participou nese manifesto de Ourense, onde a Liga Agraria da Acción Galega se comprometía nunha campaña de mítins de carácter agrario e societario a recoller as aspiracións do que é o campesiñado galego e facerlles chegar ao goberno. É algo que no día de hoxe os partidos políticos tradicionais non están a practicar. Este programa de mítins tiñan unha radicalidade verbal sen precedentes para aquela época nas terras galegas e iniciouse no Carballiño, pero chegou como Bande, como a Estrada, terra de Pontevedra, terra de Ourense, no Someirán de parte, escuitaron este ton bravo, este ton aberto, este ton rebelde e ate revolucionario dos oradores de Acción Galega. Moitos Toños fan falta hoxe na política galega, moitos Castelaos fan falta hoxe no mundo, o Castelao universal. Dende aquí, darvos as grazas de novo, Partido Galeguista, a toda a xente que está esturrando para non esquecer a memoria do noso devanceiros, a memoria de Castelao. Darvos as grazas, viva Galicia Ceibe e viva Castelao. Moitas grazas.